cantar a nosa etapa no final. Iso sí que é duro. Home, levamos unha chea de los recordos. Sí, e agora é o momento de compartilo con todos vos. Son moitas as cousas que non se esqueceremos nunca, de todos estes anos. Sí, non sería fácil facer un resumo, pero este vídeo que imos ver contén imaxes dos últimos cursos e outras máis recentes, de cando fomos Torre de Hércules en abril. Pero deberíamos chamalos a todos, que suban aquí connosco para velos xuntos. É certo, boa idea, que son os de cuarto. E tamén os nosos profesores Ángel e María, que grazas a eles é posible todo isto. Venga, María.
Sí, da ganas de volver a ver. Xa sabes que podemos volver a ver cando queiramos. Está na página do código. Claro, ademais, aínda falta algo. Que falta algo? Sí, o como se fixo, vaya, o making of, ou como se diga.